Imos que nos conten este vestido rosa dorme. Celtia e Adri, por favor. Que tal, rapaces? Que tal, hola. Que eu entendo un pouco por onde van as cousas, Vivi, porque aquí donde es ves, Celtia é como un pouco bastante fan túa. Ah, Morro de amor. ay, qué bonito, por favor, morro de amor. E entón, claro, eles sabían o cariño que ti lles tes aos teus cadeliños, entendo que por Instagram, Sí. e dixeste despois, Sí, a ver, sobre todo é porque eu creo que temos un pouco en común esa conexión cos animais. Nos temos familia, pero é verdade que os nosos cans para nós son da familia, pero 100%. Absolutamente. Na fainada tiñamos 7. Tiñamos sete, sí. cadeliños, sí, na casa. Sí, foron- Entonces, de alguna manera, nos unen más cosas que la moda. Nos unen también los animales. Sí, foi unha baza ao noso favor. Total. Que ao final todos, o sea, os 3 participantes somos en realidad amantes dos cans, animais, sí. Pero bueno, xogámonos a esa baza. ímolo ver e así despois xa lle facemos Pero el todas nuestras vestido muy bonito, preguntas. es blanco, por ejemplo, de Sí, entrada. é todo blanco, solo ten o detalliño de Hope na espalda. Alcor da temporada. O deseño que preparamos para ti, Viviana, segue unha tendencia en auxe, o upcycling. Démoslle unha nova vida a 2 edredóns de raso para convertelos en 3 pezas. Unha bomber, un corsé e unha saia. Unha combinación rompedora coa que triunfar en calquera evento. Bueno, aquí, Viviana, temos o que é a alma de la Mapache Escuela, porque aquí eles onde os ves, aparte de ser parella, ter remontada esa familia maravillosa, eles teñen escuelas repartidas por Galicia adiante. Bueno, son 3, non? Son dúas. Escuelas e un taller. dúas, escuelas dúas máis o taller. E entón, eles, aparte de facer, bueno, pois collen pezas, reciclan e fan as súas obras de arte, bueno, e ainda ides un paso máis alá, porque o voso, se non é reciclaxe, é o siguiente, contádelle a Viviana, e tamén porque Rosa dorme. Que eso é Rosa dorme. tremendo. É un upcycling dunhas colchas que, bueno, mercamos por Vinted, 2 colchas de 90, e a partir de eso, bueno, A fixemos... señora que llas mercamos chamase Rosa. Rosa. Un abrazo a Rosa desde aquí, a Rosa, a vendedora das colchas. Que ademais do tema do reciclaxe, pois que haya unha historia detrás que ti podas dicir, pois isto antes era a colcha na que antes dormían unhas dormía tal, persoas. e agora vou a unha gala con ela. Exacto. E que é o noso. Sí, total, aparte... É a nosa especialidade. É complicado, sí. creo que non Sí, todo o mundo ten esa visión. Entón, con isto presente que che están contando e con este traballo tamén, outra vez, completamente artesanal, canto pensas que é o prezo deste vestido? Ay, otra vez con los precios, Dios mío. Falda, corsé e bomber con sorpresa incorporada, que le vamos aí unha estampación. Sí. Bueno, tengo que decir una cosa. Eso no tiene precio. Eso no lo puedo clasificar como en el precio del vestido. Ay, precios, Dios mío, si es que no sé cómo está la calle. Es que yo, ¿sabe lo que pasa? Últimamente yo estoy también mucho por el reciclaje y en vez de comprar cosas de la tienda, busco prendas vintage. Cosas que sean de antaño para no gastar y para no gastar. Mira, entón, Vamos, para no gastar, no. Para en canto no... pode estar máis ou menos. Por eso te digo. Que vai salir unha relación aquí. Yo digo que sí. Voy a poner un precio por todo. Veña, 1.500. veña, vámoslo ver. Vale. Rosa dorme é unha declaración de intencións. Pero esta fantástica chaqueta bomber branca chea de carácter ten un valor de 450 euros. En Rosa dorme, todas as pezas berran atrevemento, clase e personalidade. Corsé, saia e chaqueta acadan un prezo total de 1.300 euros. ¡Uy! Muy bien, pero muy cerquita. Perfecto. Muy cerquita. Bueno, pues no tiene precio el trabajo, porque ¿sabes lo que pasa? Que me gusta mucho la gente que tiene la imaginación de capaz de trasladar una cosa, quiero decirte, de una colcha, de un edredón, a una falda. Y además esa falda tiene unas connotaciones que sí me lleva un poco a mis raíces, porque aunque yo nací en Tánger y la infancia tiene un valor muy importante, pero el volante... Si non é casualidade. Para perrear te pones una falda con unos volantes, mueves un poco el culo y te agachas y el volante trabaja solo. Él trabaja porque él se mueve. Vamos, de hecho los trajes de flamenca son de volantes por eso, porque son como la capa de un torero. Tú, es como un abanico, es bailando un merengue o una salsa o cualquier cosa. Tuve un marido cubano, sigo casada con él, no me separé de él. Me separé, pero no me divorcié. Bueno, pois cando vos chamei de rapaces necesito algo para Viviana,
e puxeron, se compraron as colchas Vamos e a ver. empezaron, así que vamos a verlo. Hola, Peltia, hola, Adri. Bueno, como ides con ese encargo que vos fixen? Pois estamos traballando nel. Sí, ese vestido para Viviana. Sí, estamos nel. Queres velo? Non está completo ainda. Todavía non. Bueno, non pasa nada, vemos avance. Nós facíamos roupa a medida nun atelier, ¿no? Víamos que necesitábamos xente que traballara con nós para facer a roupa. Entón, en principio, nacemos como unha escola para ensinar un oficio, pero ao final vimos que a xente gustaba máis utilizar a escola para aprender como ocio, non? Para facer a súa propia roupa. Ensinamos todo o proceso da prenda, non? Desde o patronaxe, o deseño, o corte e a confección. As alumnas veñen cun proxecto e nos guiamos en todo o proceso. Os proxectos son prendas. Queres facer unha camiseta, queres facer unha camisa, queres empezar a túa marca de roupa, todo eso ensinámoslo aquí. Sempre son clases totalmente personalizadas. Primeiro buscamos referencias, ensinamos esas referencias a persoa que fai a encarga e se está todo ok, tiramos para diante. Pasamos a patrón, de patrón a tela, cortamos, cosemos e facemos unha proba. E despois xa rematamos a prenda e entregamos. Para Viviana, nesta ocasión, decidimos facer un upcycling. Un pouco o noso selo persoal. O que fixemos foi mercar 2 colchas de segunda man. Gústanos moito esa idea romántica de que unhas colchas que nun pasado tiveron unha vida moi diferente, pois agora estén nunha alfombra ou nunha gala. Esa diferenza parecenos moi romántica e gústanos. Entón decidimos facelo así. Decidimos escoller 2 colchas en blanco roto e imos facer 3 pezas. Imos facer unha saia un pouco longa, con un pouquiño de cola, un corsé con ballenas e imos facer por riba unha bomber. Ten un toque moderno, pero non deixa de ser un pouco este old Hollywood, non? Que para unha alfombra eu creo que como mellor pode sentar. Eu penso que Viviana encaixa moi ben no espírito da Guapache porque penso que encaixa moi ben neste momento de moda circular. Eu creo que é algo que lle pode cautivar a ela tamén no sentido de que a roupa conte un pouco historia. Darlle unha segunda vida, non? Que non acaben no lixo. Creo que hai que concienciar a xente nova de que todo se debe reaproveitar e buscar cal é a mellor opción. Eu creo que o noso vai ser o elexido porque ten unha cousa que moitos outros diseños non poden ter, que é alma. Conta unha historia, está reutilizando e reciclando un textil, encima é algo moi, moi, moi personalizado neste caso.